A terceira idade de Boiro celebrou hoxe o seu tradicional xantar de confraternidade. Centos de persoas ateigaron o pabillón de Barraña para desfrutar dunha xornada de reencontros. O pabillón de Barraña acolleu hoxe a terceira idade boirense no tradicional xantar de confraternidade. Centos de veciños do municipio ateigaron o lugar para desfrutar do amplio menú, da música e dos reencontros. Unha xornada na que ata houbo longas colas de agarda para ingresar no complexo deportivo ante a masiva chegada de comensais a Barraña. Entre os asistentes estivo o alcalde, acompañado do equipo de goberno e de diferentes representantes de municipios veciños. Este ano, o Concello de Boiro tivo que aumentar o número de prazas ofertadas ante a alta demanda da anterior edición. A verdade é que tuvemos que aumentar en 100 plazas máis este ano, porque, bueno, a verdade é que estamos vendo que cada ano isto vai a máis, é un momento de delicia e de esparcemento para os nosos maiores do noso municipio e, bueno, a verdade é que estamos contentísimos. Ahora estuve na entrada falando con eles e a verdade que quedaron encantados o ano pasado. Esperemos que este ano o superemos, non? Darlle as gracias ao presidente da Diputación, a Valentín, por vir un ano máis e contar con Boiro para celebrar esta xantar dos maiores. Outro dos invitados ao evento foi o presidente da Deputación, que salientou a gran labor do Executivo Municipal ao organizar esta comida. Destacou ademais o duro traballo que tivo que afrontar a xeración que hoxe estaba á mesa, un esforzo que debe ser recompensado. Recoñecemento a unha xeración que é o xerme do que hoxe somos, non? É imposible recoñecer o Boiro de hoxe, dinámico, moderno, un dos concellos máis puxantes da provincia da Coruña, sin saber que antes hubo un esforzo previo dunha xeración que nos formou, que nos facilitou a incorporación ao mundo dos estudos, que facilitou a incorporación á modernidade, co seu esforzo, renunciando probablemente eles ao seu benestar, non? Por lo tanto, toca estar aquí, é un lugar, é un punto, un momento inaplazable para min como presidente da Deputación e quero agradecerlle ao alcalde que me dé esa posibilidade, non?